Lotta por los seus derechos. A Unión Europea do Capital súmase tamén ao latrocinio, facendo oídos xordos as protestas dos homes e mulleres que din representar. Francia, Grecia, Inglaterra están a mostrar cal é o camiño da dignidade. Os gobernos europeos están a mostrar quen é o seu amo. Liberdade, non é recortable. Non é recortable. Fondo Monetario Internacional, Banco Mundial, Unión Europea, con otro traballo. Goberno contra o capital. Fora! Fora! Fora!